Que tal, boas noites? O primeiro treito da futura circunvalación de Pontevedra estará rematado no 2019. De contado vemos todos os detalles deste proxecto. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. Estamos yo contando o primeiro treito da futura circunvalación da cidade estará rematado no 2019. Anunciouno hoxe o presidente do goberno nunha visita a Pintos na parroquia de Marcón, na que Mariano Rajoy estivo acompañado do presidente da Xunta e tamén do ministro de Fomento. O xefe do Executivo Central indicou que nesta obra se van investir 75 millóns de euros e que vai beneficiar a medio millón de persoas. O lugar de Pintos, en Marcón, engalanouse nesta xornada para recibir a visita do presidente do Goberno de España, do ministro de Fomento e do presidente da Xunta de Galicia, entre outras moitas autoridades. O motivo, visitar as obras da autovía A57 no tramo entre Vilaboa e a Ermida, uns traballos de 75 millóns de euros, dos que se poderán beneficiar, segundo dixeron nesta xornada, un total de 500.000 persoas. En el segundo trimestre de este año está previsto aprobar provisionalmente y someter a información pública el proyecto de trazado entre Ermida y Pilarteiros. Se nos ha explicado sus características y posteriormente, cuando tengamos la declaración de impacto ambiental del tramo Pilarteiros-Barro y la conexión de la AP9 en Curro, se licitará la redacción del proyecto del tercer tramo. Unha gran alternativa para o presidente do Goberno que contribuirá á actividade económica da zona. Esta futura circunvalación es sin duda alguna una alternativa de gran capacidad y libre de peaje a la Nacional 550, pero sobre todo va a contribuir a dinamizar la actividad económica de la zona, conectando emplazamientos industriales, comerciales y empresariales como los polígonos de Ocampillo y Arreigosa y las explotaciones agrícolas. Además, ayudará a promover el sector servicios y en particular el turismo asociado al camino portugués a Santiago. Feijóo, pola súa banda, dixo que esta circunvalación xogará un papel moi importante para Pontevedra en canto estea rematada. E que cando estea completa esta circunvalación verá reforzado o seu papel de gran centro de comunicacións da provincia, a cidade de Pontevedra, distribuindo os tráficos hacia Vigo e Portugal, distribuindo o tráfico hacia o Salnés e tamén, por suposto, hacia o interior da provincia de Pontevedra. Con esta circunvalación, a variante de Alba, a estación intermodal, o Gran Montecelo e o novo edificio xudicial, Pontevedra é, segundo Feijóo, a maior cidade galega de cambio e de progreso na actualidade. Hoxe por hoxe, probablemente, a cidade galega que teña ante sí o maior escenario de transformación e progreso no que a infraestructuras viarias, ferroviarias e de servicios públicos de xustiza e de sanidade se refire. Un acto onde soamente interviron o xefe da demarcación de carreteras do Estado en Galicia, o presidente do Goberno de España e o da Xunta de Galicia. Un acto onde non tiveron cabida as preguntas e onde tampouco se deu resposta para saber o importante, cando estará rematada esta A57 que levan obras máis de 2 anos. O único que respostou Rajoy foi a pregunta de que lle pasara na man, que tiña 2 dedos vendados, o que dixo que el só se dera un golpe en Sanxenxo. Primeiro saúdo oficial e público entre o presidente do goberno e Miguel Anxo Fernández Lores dende que Rajoy tomou posesión do seu cargo no ano 2011. O alcalde asegura que o acto desta mañá foi preelectoral e propagandístico. O rexedor de Pontevedra considerou que debería estar neste acto institucional a pesar das numerosas ocasións dixo que Rajoy declinou os seus convites a Boa Vila, cidade, por certo, onde está considerado persoa non grata. Lores estivo presente esta mañá neste acto institucional en Marcón, o lugar onde, por certo, reside o alcalde da cidade. O rexedor pontevedrés pareceulle sorprendente que sexa a primeira vez e a primeira visita de Rajoy a unha obra de Pontevedra dende a súa toma de posesión no ano 2011. Lores, ao contrario que Rajoy e Feijóo, quixo lembrar que a capital de provincia é a única cidade galega que non conta con circunvalación, co cal, engadiu, chegamos os últimos en infraestructuras. Non hai uns plazos claros de cando se vai a rematar esta no 2019, pero non está claro cando vai empezar o tramo a Pilarteiros e ni moito menos o de Barro, que é o que realmente lle dá sentido a esa circunvalación e que permite pois unha conexión do polígono de Barromeis, que non se falou aquí precisamente, co polígono do Campiño e obviamente máis tarde coa conexión con Portugal, coa Meseta e con Porriño, non?
Lores quixo destacar que neste acto centrado na 57 do que menos se falou foi desta infraestructura e cualificou esta visita de propagandística. Isto era unha pre-campaña, non se sabe se electoral ou de outro tipo do Partido Popular, contándonos historias do ben que o están facendo a nivel de infraestructuras, que sempre chegan tarde, unhas 5 anos, outras 10 anos, outras 20 anos, outras que eu creo que non farán nunca, non? Pero bueno, en todo caso eu respeto a opinión de todo o mundo, é un acto, digamos así, moi partidario, porque aquí non falou ninguén máis que a súa visión, en fin, que eu non sei como definilo isto, non? É unha especie de propaganda moi bucólica, porque estamos en Marcón e tal. Lores lembrou tamén que a súa relación con Rajoy é distante, xa que o presidente do goberno non aceptou nunca ningunha das invitacións que se lle fixo dende o Concello. Pero o seu comportamento, desde o meu punto de vista, non é de recibo, non? E de feito, tuvemos algunhas dúbidas de vir hasta aquí tamén, porque non hai un comportamento leal por parte do presidente do goberno con esta cidade. En todo caso, como se estaba falando dunha infraestructura que afecta a cidade de Pontevedra, demandada históricamente pola cidade de Pontevedra, e que queremos que se remate e tal, eu creo que por educación debería estar aquí estuve, non? Preguntado ao alcalde se isto se debería a que Rajoy foi nomeado persoa non grata polo pleno do Concello de Pontevedra, Lores dixo que isto tiña fácil solución. O de non grato é un tema que o pode resolver facilmente cando levante esa concesión de 60 anos de ENCE, mentras tanto, obviamente, está declarado non grato e ben declarado non grato, non? Na medida en que o cambie esa posición, eu creo que os pontevedreses temos dereito a vivir nunha cidade que é unha cidade maravillosa, pero que ten unha eiva, ten un grau aí en plena ría que teremos que recuperala e non é posible con Ence e Alnosa na ría, non? O encontro entre Lores e Rajoy foi educado e moi formal, segundo palabras do propio alcalde. Nunca me chamou, nunca me dixo nada, todo foi unha contestación formal de que recibir a petición de visitar a cidade, formalidades, pero non hubo ese mínimo de feeling para que ademais eu creo que é razonable, non? Calquer persona que sea presidente do goberno, eu o faría, obviamente, sendo presidente de algo, pois de comunicar ao alcalde que polo menos poidamos falar de certas cousas. Un acto onde o alcalde lamentou que non houbera máis intervencións que as do presidente do goberno e da Xunta de Galicia. Un acto pechado, dixo, e dirixido polo Partido Popular. Unha das novas positivas para Pontevedra que nos deixa esta xornada foi o anuncio do presidente da Xunta, onde deixaba claro que o no dos bombeiros será financiado con cargo aos orzamentos xerais do Estado. O proxecto será unha realidade unha vez que estas contas estean aprobadas no Congreso dos Deputados. Como recoñecemos a palabra dada a Galicia de que as futuras obras da autoestrada, entre elas a necesaria remodelación do no de bombeiros aquí en Pontevedra, se financien pola vía orzamentaria e non con novas cargas de peaxe, estou seguro de que os presupostos xerais do Estado, que precisamente mañá coñeceremos en detalle, o Goberno depositará no Congreso dos Deputados para dar continuidade a ese camiño iniciado hai 6 anos, marcando un antes e un despois das infraestructuras viarias, ferroviarias, portuarias e aeroportuarias de Galicia. A vella Escola dos Campos en Mourente vaise converter na nova sede do Grupo de Desenvolvemento Rural Pontevedra, o Morrazo. O Goberno local acaba de aprobar un proxecto para a rehabilitación do inmoble que rolda os 453.000 euros. Tras o seu peche como centro educativo, as vellas escolas dos Campos en Mourente foron buscando diferentes usos para as súas instalacións. O Concello xa impulsou nos últimos anos proxectos que agora van convivir coas instalacións do Grupo de Desenvolvemento Rural Pontevedra, o Morrazo. A idea que ese espazo sexa o novo centro de traballo do GDR, creando diferentes zonas para reunións e oficinas. Unha das actuacións que se ten feito ali é un sitio de petanca que tamén utilizan os veciños, que está pechado, co cual pois, digamos, ten un uso intensivo por parte dos veciños. Ao mesmo tempo, nun dos antigos edificios, pois, aprobouse hoxe o proxecto para rehabilitado e para que sea a sede do Grupo de Desenvolvemento Rural. Sabedes que o Concello de Pontevedra pertenece ao Grupo de Desenvolvemento Rural Pontevedra Morrazo.
Agora mesmo o GDR ten como sede provisional o edificio de Santa Clara. O seu cambio suporá un incremento notorio do espazo dedicado a este organismo. Segundo o proxecto inicial, a nova sede do Grupo de Desenvolvemento Rural ocuparía unha superficie que supera os 470 metros cadrados. Ese centro disporía de unha planta baixa cunha superficie de 233 metros cuadrados e tamén de unha planta primeira na que habría sala de xuntas, na que habría distribuidor, na que habría despachos, almacéns, etc. E esa planta alta tería 239 metros cuadrados. Pro impulso da reforma da Escola dos Campos, o Concello calcula un investimento que rolda os 453.000 euros. A intención é que o proxecto conte cunha subvención de ata 40% con cargo aos fondos do Plan Líder. O aprobamos hoxe en Xunta de Goberno, daqui vai ao Grupo de Desenvolvemento Rural, digamos que o ten que avaliar, de aí vai ás peticións do Programa Líder Galicia 2014-2020 e, digamos, se pasa ese filtro, pois darían unha subvención entre o 30 e o 40%. Coa polémica ainda vive en Eduardo Pontal, agora son os veciños de Ponte Boleiros que protestan contra a instalación dun composteiro comunitario. O Concello pretende poñelo fronte a un edificio, os seus residentes din que están a favor da compostaxe, pero non tan preto das súas vivendas. O goberno local, pola súa banda, insiste en que o PP está detrás destas protestas. O voceiro do Executivo agarda que os veciños de boa fe dixo acaben por ver que os composteiros non causan molestias. Pontevedra súmase á conmemoración do Día do Libro Infantil e Xuvenil. A voz da escritora Fina Casal-de-Rei, a do ilustrador Víctor Rivas e a da libreira Luz Gallego foron as encargadas de pronunciar as liñas escritas no manifesto e conmemoración deste día no lugar máis idóneo para este acto, a Biblioteca Pública da cidade. As liñas escritas no manifesto da Organización Internacional do Libro Xuvenil renderon homenaxe ao Día do Libro Infantil e Xuvenil na Biblioteca Pública de Antonio Drozola. As palabras da letona Inés Zandane proxectáronse en boca da escritora Fina Casal-de-Rei, o ilustrador Víctor Rivas e a libreira Luz Gallego. Unha obra reivindicativa que propicia o encontro dos libros na infancia baixo o título Os libros fan grande o máis pequeno. E comeza así. As persoas tenden ao ritmo e á regularidade do mesmo xeito que a enerxía magnética organiza as lascas de metal nun experimento de física, do mesmo xeito que unha folerpa crea cristais a partir da auga. A orde no mundo é posible e que todas as persoas teñen un sitio único nel. Impresións que chegarán no futuro, así como as experiencias máis difíciles as que terán que sobrevivir sen perder a súa integridade. Un libro infantil é unha forza milagrosa que promove o enorme desexo dos pequenos e a súa capacidade de ser, promove a súa coraxe para vivir. Estas palabras poñen en manifesto un caos que só os libros poden restablecer e preparar aos máis pequenos para que se enfronten ás adversidades futuras. A escritora Fina Casal-de-Rei procurou no legado da literatura o nome de Hans Christian Andersen, un dos primeiros promotores en contar historias a través da vía oral e que no día de hoxe foi rememorado como merece. E que se presente hoxe, que é o día do aniversario, como xa se dixo aquí, do nacemento de Hans Christian Andersen, pois é como facer que a festa sexa máis explosiva, máis grande. Andersen é para todos nós como símbolo da primeira biblioteca de todas as nenas e nenos do mundo, porque a primeira biblioteca de todos nós foi unha biblioteca oral. As portadas dos libros ábrense de par en par para que as historias convivan e formen a súa base cultural dende os primeiros pasos. E botou a andar a Semana da Filosofía en Pontevedra. O Teatro Principal acolleu ao longo de todo o día a primeira xornada de conferencias. A pensadora feminista Silvia Federici foi encargada de pronunciar a conferencia inaugural destas xornadas. A autora fixo unha férrea defensa da idea do común para relacionalo posteriormente co pensamento feminista e o papel da muller. Como ven, o patio de butacas do Principal quedou pequeno para escoitala. Esta primeira xornada proseguiu durante toda esta tarde coas charlas do arqueólogo e feirante Xosé Luis Vilar e coa historiadora portuguesa Irene Flunser. A Semana da Filosofía prolongarase ata o vindeiro venres. Todos os actos van ter lugar no Teatro Principal. Esta mañá o alcalde da cidade fixo a entrega dos premios do certame fotográfico do Entroido do Diario de Pontevedra. As imaxes premiadas son dúas, unha das comparsas na Bóvila e outra do Entroido de Marín. Me gusta cómo tiene el color,
y porque la comparsa que sale, yo fui años anteriores y este año no pude, entonces me hacía ilusión presentar algo de mi comparsa. La verdad es que es la única que tenía que no salían niños pequeños, por eso decidí presentar esta, porque la mayoría de edad eran 18, o sea, el máximo de edad que había para que alguien saliese en la foto eran 18, y las otras, yo intenté jugar con los niños pequeños, y nada, me quedé con esta al final por eso. Os dous gañadores do concurso foron recibidos esta mañá na Casa do Concello polo alcalde da cidade e polo director do xornal. As súas imaxes foron as máis votadas no certame deste ano, no que participaron máis de 40 persoas. Desta volta, o resultado das votacións foi tan axustado que os dous galardoados son considerados un primeiro premio, polo que os dous van levar como galardón unha fin de semana nun hotel. Dende o Concello, mentres, animan os veciños a participar neste tipo de iniciativas. Segundo indicou o alcalde, eventos como este axudan a dinamizar aínda máis as actividades e festexos da cidade, dándolles tamén unha maior proxección na sociedade. Cambiamos de asunto. Pontevedra viviu unha Semana Santa agridoce este ano. O mal tempo obrigou a suspender as 3 procesións centrais destes días, a do xoves e as 2 do Venres Santos. 3 confrarías quedaron sen saír nesta Semana Santa. Dende a Xunta Organizadora apuntan que de cara ao vindeiro ano seguirán traballando en novos pasos e tamén na declaración da Semana Santa de Pontevedra como de interese turístico. Semana Santa agridoce a que nos deixou este 2018, xa que as procesións do xoves e o Venres Santo non puideron saír polo mal tempo que nos acompañou durante estas xornadas festivas na Boa Vila. Pensar que hubo cofradías que se quedaron en casa, que no pudieron salir ningún día, pues bueno, no es para hacer un balance bueno, aunque lo que tuvimos en la calle pues fue bueno. No sé, este año tocó así y no hay más que hacer, simplemente paciencia y nada más. Dende a organización tiveron claro que a única decisión posible o xoves e o Venres Santo era de suspender as procesións, porque o tempo impediu claramente que puidesen sair e organizar todo debidamente. Sí, la verdad que por desgracia lo tuvimos demasiado claro desde el principio. Yo te puedo decir que en los años que llevo en la Junta no se suele dar la unanimidad total a la hora de suspender una procesión entre todas las cofradías y este año los 2 días la hubo. Quiere decir que las condiciones eran las peores posibles, ya no solo de lluvia, sino de viento, de frío, y salir hubiera sido primero una locura por lo que hubieran sufrido las tallas y todo lo que compone la cofradía en general, pero aparte seguramente pues ni hubiéramos tenido tanta gente en las cofradías ni tampoco tanta gente en las aceras. Entonces lo mejor fue haberlo suspendido las 3, tanto las 2 del viernes como la del jueves. Desta maneira explicaba Ramón Peón as razóns que impiden sair unha procesión cando hai mal tempo e choiva. Nosotros, cualquier cofradía, necesitamos como decimos nosotros, una ventana de 5 horas para poder montar, ir a Santa María, salir en procesión y después desmontar. No teníamos por ningún lado una seguridad de que hubiera 5 horas de seco. Un poco el viernes se decía que después a partir de las 8 que iba a llover menos y total que al final a las 9:15 llovió, a las 10 y pico llovió, es decir, no teníamos ese espacio de tiempo material para poder montar, salir en la procesión y desmontar. Arriesgarse hubiera sido una locura. Las tallas son antiguas, las tallas necesitan una conservación ya cualquier año de carcomas, de polillas, de humedades, mucho más si se mojan. Unha decisión, a de non sair, que doe a moitos. Por las bandas de tambores y cornetas que llevan desde el mes de septiembre-octubre ensayando, por la gente que lleva desde diciembre-enero preparando sus cosas, pero es que no queda más remedio cuando es esas circunstancias. Das 7 confrarías que hai en Pontevedra, 3 quedaron sen sair nesta Semana Santa, a da Carpa Santa, a do Espírito Santo, a de Nuestro Padre Jesús con la cruz a cuestas. Dende a organización creen e consideran que hai cousas que mellorar de cara ao vindeiro ano. Bueno, se quedaron muchas cosas. ¿Qué más se puede mejorar? Bueno, se pueden mejorar sobre todo intentar enriquecer lo que es las cofradías, intentar enriquecer la imaginería. Tal vez estoy hablando de algún paso nuevo de cara al año que viene. Entonces esas cosas son las que tenemos ahora que sentarnos y ver lo que falta. Seguimos trabajando en restaurar lo que hay y seguimos trabajando también un poco no bastante porque tiene su trabajo la declaración de interés turístico. Esos son un poco los pasos que vamos a seguir y tenemos que trabajarlos desde ya hasta el año que viene y aún así pues hay cosas que van para varios años aún todavía.
Un total de 5 procesións das 8 programadas puideron saír nesta Semana Santa, pero as 3 máis importantes, a do xoves e as 2 do venres, quedaron se poder facer o seu percorrido. Dende a organización agardan que no vindeiro ano o tempo acompañe máis pola cidadanía e por todos os que traballan para a celebración destas procesións ao longo de todo o ano. Dende hoxe a Biblioteca Municipal da cidade expón a escolma do escritor e poeta danés Hans Christian Andersen, cadros e libros que recollen a vida e obra deste célebre artista famoso polos seus contos para nenos. Historias como A Sirenita, O Patiño Feo, A Reina das Neves manteñen vivo o mundo imaginario dos máis cativos. Poden vela, xa saben, na Biblioteca da cidade. Con estas imaxes poñemos punto final a este Pontevedras 10. Vémonos mañá a partir das 9:30 con toda a actualidade da xornada.